No municipio da Pobra continua a campaña Raña Gaña. A cal votou a andar o 28 de novembro e concluirá o 6 de xaneiro. A dita proposta naceu baixo a premisa de dinamizar a economía local ao tempo que se xera ilusión e que se aposta pola unidade e polo momento se repartiu máis de 85.000 tarxetas en 71 establecementos comerciais e de servizos do no termo municipal con máis de 85.000 tarxetas repartidas nos 71 establecementos comerciais e de servizos do termo municipal continúan a pobra a campaña Raña e Gaña, a cal concluirá o 6 de Xaneiro. Unha iniciativa de cara a época do Nadal que naceu da Unión de Forzas por parte do Concello a Asociación de Empresarios da Pobra do Caramiñal, a Asociación do Pequeno Comercio de An e a Asociación de Profesionais da Praza de Abastos, coa colaboración de empresas que quixeron achegar o seu grau de area, con Galsa, Rianseira Escuris, Camping Ría de Arosa, Conserva Sortiz, Conserva Ramón Franco e DS Smith Cartogal. Por cada 10 euros de compra nos locais que toman parte desta campaña, entregas un rasca que pode presentar a lenda grazas por apoiar o comercio local ou os premiados que especifican o gasallo, xunto co establecemento onde se debe recoller. No caso concreto de contribucións de empresas colaboradoras a referidas, a persoa agraciada deberá acudir co seu rasca á oficina de turismo, onde o persoal municipal se encargará da xestión, pois os artigos permanecerán ali expostos. A atención ao público é de lunes a vendres de 10 a 2. Entre os establecementos, participantes figuran tendas de roupa, alimentación, deportes ou informática, entre outros. O cal é unha mostra de heteroseneidade dos locais integrantes na campaña, polo tanto tamén dos agasallos que se entregan, dende produtos alimentarios a un smartphone, pasando por ceas, tratamentos de beleza, complementos ou vales de compra. Canto as achegas por parte das empresas colaboradoras atopan lotes de produtos da Ruta Senquad pola ladeira do Monte da Curota, menús realizados por varios restaurantes e unha viaxe familiar a Euro Disney, entre outros. O período para recoller os premios será ata o 28 de febreiro.